Bernardo acude á cita de Eliana, pero cae na trampa da vella e queda atrapado no cepo e intenta librarse inútilmente. Oh, señor, líbrame de esta. Eliana atopa a Bernardo no chan desangrándose. Eliana, miña vida, axúdame. Está sangrando moito, non podo sacar, está demasiado forte. Estou a morrer, vete a buscar axuda. Eliana diríxese á casa da vella onde se atopan a dona da casa e Rosalía. Por favor, señoras, axudadme, o cepo está a acabar ca vida do meu namorado. Ese é o seu destino, xa non se pode facer nada. Dille a vella disimulando a súa culpabilidade. Non digas faltadas! Imos en busca del, colle pan que vamos a axudalo. As tres chegan ao horto e atópanse a Bernardo agonizando. Eliana, dame un bico para poder morrer en paz. Eliana chegase a boca de Bernardo para bicalo, pero nota un forte olor que sae dali. Pero Bernardo, que comeches hoxe? Deses aros de cebola que venden no restaurante McDonald's. Pois que non, xo así un bico non xe dou. Pois non morrerei en paz pola tua culpa. Mentres, a vella e Rosalía intentan quitarlle o cepo da perna a Bernardo. Pois eu non penso facer nada por salvarlle a vida a esta mala persoa que sempre me pisa as tugas. Pero que dis, muller? Temos que salvar a vida deste pobre home. Non quero. Bernardo comezou a pechar os ollos. Dille a miña nai que quero moito e sinto irme así. O que yo vou dicir é que che compre comida decente para non ter que ir a ese restaurante. Non me deixes solo estes últimos minutos da miña vida. Ahora veña.